Introdución aos temas 2 e 3. Transformacións políticas e socioeconómicas no século XIX. Revolución industrial, liberalismo, nacionalismo e imperialismo, activismo revolucionario para a transformación de Europa. Novos modelos social e movemento obreiro. A exclusión das mulleres do espazo público e a súa loita pola igualdade, sufraxismo e dereito á educación. Entramos, polo tanto, xa na idade contemporánea. Das idades da historia, sabedes que estivemos estudando a última parte da idade moderna para falar do antigo réxime e comparar coa idade contemporánea. Pero agora xa entramos no que é a idade contemporánea, que comprende os séculos XIX e XX e o que levamos do XXI. Neste primeiro fragmento imos falar da revolución industrial ao longo do século XIX. O século XIX, sobre todo a primeira metade do século XIX, é a época do ascenso vertixinoso da burguesía. É o momento no que se estende a revolución industrial. A revolución tecnolóxica cambiará as formas de producir e os medios de comunicación, modificará a economía e a organización social. É a época das revolucións liberais, que conseguirán impoñer o liberalismo político na meirande parte de Europa e América. Esas fondas transformacións económicas, políticas, sociais e ideolóxicas relacionadas fundamentalmente coa revolución industrial e as revolucións liberais trouxeron a imposición dun novo marco económico dominante, o capitalismo. Tamén é a época dos nacionalismos que modificará o mapa creando novos estados. A revolución industrial. A mediados do século XVIII comezou en Gran Bretaña e se estendeu logo ao resto de Europa un proceso de cambio constante na produción industrial. O uso de novas técnicas, fontes de enerxía e formas de organización do traballo provocou un enorme crecemento da produción mecanizada de bens. Ao mesmo tempo, vaise producindo un cambio paralelo na sociedade e na vida cotiá, do campo á cidade, de artesáns a traballadores e traballadoras non cualificados. Confórmase a sociedade de clases. Chamamos revolución industrial ao conxunto de cambios económicos e sociais que marcan o paso dunha sociedade agrícola, rural e tradicional a unha sociedade industrial urbana e moderna. Así mesmo, esa revolución foi a orixe da diferencia económica e social entre os países desenvolvidos, é dicir, os que se beneficiaron do proceso industrializador e os países subdesenvolvidos, aqueles que mantiveron sistemas de produción tradicionais. A revolución industrial produciuse ao longo de varias fases. A primeira revolución industrial comezou en Gran Bretaña nas últimas décadas do século XVIII, en torno a 1780, e se estendeu por Europa e América ao longo do século XIX. A segunda fase comenzaría en 1870. Factores da primeira revolución industrial. O aumento da poboación. A partir da segunda metade do século XVIII, a natalidade mantívose alta, pero a mortalidade descendeu moito porque aumentou a produción agrícola, remitiron as epidemias de peste bubónica e apareceron as primeiras vacinas como a da varíola. Este aumento demográfico constituíu un importante factor no progreso económico de Europa. Como se fose unha reacción en cadena, un maior número de persoas demandaba un maior número de produtos, é dicir, houbo un aumento do consumo. Isto permitiu que a introdución de novidades técnicas na fabricación resultase rendible. Asemade, este aumento da poboación dotará de man de obra á industria. A expansión agrícola. O primeiro que demandaba unha poboación en crecemento eran máis alimentos. Os cambios económicos iniciáronse no sector primario. Aínda que a introducción de máquinas na agricultura, segadoras, malladoras e o uso de fertilizantes químicos non se fixeron ata ben avanzado o século XIX, no século XVIII houbo xa algún cambio que fixo aumentar a produción. Un destes cambios foi a eliminación do barbeito e a súa sustitución pola rotación continua de cultivos. Outro foi a eliminación do arado de madeira e a súa sustitución polo de ferro.
Reformouse a gandaría. Parte das terras de cultivo dedicáronse á produción de forraxes para alimentar os animais. A rotación incluía estes forraxes, e así aumentou o número de cabezas de gando. Desenvolveuse a estabulación e a carne deixou de ser un alimento únicamente ao alcance dos máis ricos. Os cambios introducidos polos fisiócratas primeiro cos liberais despois no século XIX, as terras irán entrando no mercado e converténdose nunha propiedade privada que pode mercarse e venderse. En Gran Bretaña, a berce da Revolución Industrial, impuxéronse os cerramentos de terras na segunda metade do século XVIII. O Parlamento británico elaborou leis que permitían a particulares mercar terras que antes eran comunais. Isto fixo posible aumentar a superficie de cultivo. E, por tanto, a produción. Por outra parte, a progresiva privatización da propiedade comunal tivo intensas repercusións sociais. Numerosos campesiños pobres quedaron sen recursos e tiveron que marchar dos campos cara ás cidades industriais ou América para buscar novos medios de vida. A revolución agrícola permitiu o aumento da poboación, liberou man de obra do campo co aumento da produtividade e tamén proporcionou materias primas á industria. Unha nova mentalidade. A Ilustración e a fisiocracia defenderon a racionalización, a busca do progreso e a importancia da agricultura para a economía. O liberalismo do século XIX defendía que o motor do crecemento económico era a iniciativa privada. Así consolidouse unha nova forma de pensar e actuar máis aberta ao investimento, a innovación, ao risco empresarial e á procura do beneficio. O traballo pasou a considerarse unha virtude social. Fronte á mentalidade rentista predominante nos propietarios pobres e eclesiásticos do antigo réxime, xorde unha nova mentalidade que busca o aumento dos beneficios, a introdución de melloras coa finalidade de aumentar a produción e a productividade. A primeira revolución industrial, entre 1780 e 1860. En Gran Bretaña, ata finais do século XVIII, as manufacturas elaborábanse en pequenos obradoiros artesáns, espallados por todo o territorio. Todas as cidades tiñan varios obradoiros que abastecían a poboación de manufacturas. Os artesáns realizaban o traballo de forma manual, non usaban máquinas e só se axudaban cunhas poucas ferramentas. Cada artesán realizaba as pezas completas e controlaba o seu ritmo de traballo. Desde finais do século XVIII, os obradoiros comenzaron a ser substituídos por fábricas, establecementos onde os obreiros e obreiras utilizaban máquinas para traballar. As primeiras máquinas funcionaban cunha nova fonte de enerxía, o vapor, que se xeraba queimando carbón mineral. En 1769, James Watt inventou a primeira máquina de vapor perfeccionando sistemas anteriores. A principal fonte de enerxía da primeira revolución industrial foi o carbón mineral, que movía as máquinas de vapor e que servía tamén para a fabricación de ferro. Os sectores punteiros desta primeira revolución industrial foron a industria textil, algodoeira e a industria siderúrxica. A industria textil algodoeira foi a que máis integrou as innovacións técnicas. O algodón chegaba a Gran Bretaña desde as colonias a baixos prezos. O algodón permitía ben o fiado e o tecido, con novas máquinas como o tear mecánico. Axiña, os produtos textiles británicos baratos e de boa calidade inundaron os mercados mundiais. A industria siderúrxica alcanzou un gran desenvolvemento a mediados do século XIX. A substitución do carbón vexetal polo carbón mineral de coque impulsou a construcción de modernos altos fornos, nos que se producían grandes cantidades de ferro refinado. Entre 1720 e 1850, a produción de ferro multiplicouse por 100. A demanda de ferro era moi elevada, pois este material utilizábase para elaborar as máquinas e as ferramentas e comezou a utilizarse para construir a rede de ferrocarril. A aparición das fábricas tivo dúas consecuencias. Por unha parte, as actividades industriais concentráronse en determinados lugares. Pola outra, modificouse a organización do traballo. Cada obreiro ou obreira especializouse nunha única tarefa do proceso productivo, división do traballo. Tiñan un horario fixo e debían traballar ao ritmo que lle impoñía a máquina. Moitas veces o traballo así dividido non precisaba man de obra especializada, o que facía que calquera puidera realizalo, o que prexudicou aos traballadores e traballadoras á hora de acordar as condicións de traballo. A división do traballo aumentou a productividade, é dicir, elaborábanse máis pezas no mesmo tempo e co mesmo número de traballadores e traballadoras. Iso abaratou os prezos dos produtos que pasaron a estar ao alcance de case toda a poboación.
Aínda que a falta de especialización e o aumento da man de obra baixou tamén os salarios e as condicións de traballo empeoraron.